Bueno, bos días a todos e a todas. Estamos hoxe, pois, aquí, a golpe de luns 4 de outubro, para dar outra boa noticia, como é o comezo da Liga Concello de Pontevedra de Petanca, a Liga 21-22. A pandemia obrigounos tamén na petanca a paralizar as actividades durante demasiado tempo e, afortunadamente, unha vez que xa estamos vendo a luz ao final do túnel, sempre actuando con prudencia, sempre actuando con sentidiño, pero xa somos quen de ir abrindo actividades e poñendo en marcha competicións. Neste caso, pois a Liga de Petanca, que ademais presenta como elemento interesante un incremento importante de equipos, non? Fai 3 anos eran 9, este ano, esta temporada, van a ser 14, o cual pon de manifesto a pasión que vai despertando cada vez máis este deporte entre os veciños e veciñas da nosa cidade. Esta competición vai a desenvolverse en 17 pistas de petanca ata o 4 de xuño, con equipos de 12 xogadores como máximo, e, bueno, logo, pues, falarán os representantes do número de equipos e dos equipos que o compoñen. Simplemente insistir en que este crecemento de 9 a 14 equipos en pouco máis de 3 anos, e tendo en conta que ademais hubo un ano de parón, supón que a petanca é xa un deporte enraizado e arraigado nas costumbres de Pontevedra. Un deporte que eleva a que os nosos parques estean, pois, cheos de persoas que practican e que tamén socializan e empatizan entre elas, porque si algo ten a petanca é que, ademais de practicar un deporte ao aire libre, favorece esa socialización entre personas, ese verse, ese botar unhas risas, charlar, falar de nós, elevarse, que é o máis importante. É un deporte, ademais, que ten moito futuro, moito presente e moito futuro, un deporte que non ten idade, non? A veces relacionamos a petanca con certas idades, con personas maiores, e non é así. A petanca pode xogar casi todo o mundo. De feito, creo que, se non me corrixen, creo que a Federación Internacional de Petanca solo proíbe practicar o deporte a partir dos 105 anos, o cual, pois, dá para moito, e é un deporte que se pode practicar a calquera idade e que, desde logo, eu recomendo a lo menos que se probe, non? Porque si se proba, probablemente moitos dos que proben quedarán absolutamente enganchados, non? Os partidos van a xogarse os sábados, salvo que os clubes se poñen de acordo para facer outro xeito, e aproveitamos tamén para anunciar xa a celebración no ano 2022, ademais da Liga de Petanca, de catro trofeos. O Trofeo Saplas, organizado por Xacel do Norte, o Trofeo San Xosé, por Amigos de Campolongo, o Trofeo de Diputación, organizado polo Centro Social, e o Trofeo San Gueito, organizado por o Mirador de Monteporreiro, ao longo de todo o ano. Probablemente incluso, quen sabe si podamos ampliar o número de trofeos, como vamos a ampliar o número de pistas a partir de xa. Estamos en fase de contratación das obras para ampliar o número de pistas, que pasarán de 17 a 26 ao longo do ano 2022, e que esperemos que eso tamén favoreza a aparición de novos equipos e con eso de novos practicantes. Para acabar, esta concellería está absolutamente empeñada en trasladar a mensaxe de que hai que facer deporte, de que hai que facer actividade física, de que os hábitos saudables inclúen tamén a actividade física. E iso pasa porque todos fagamos aquelo para que podamos facer, non? Uns poderán facer un deporte, outros poderán facer outro. E a petanca ten a ventaxa de que casi todo o mundo pode facer ese deporte. Pasalo ben, disfrutar de un día en compañía de amigos e amigas e ademais facer actividade física, creo que máis non se pode pedir. E eu quero agradecerlle á Asociación de Petanqueiros de Pontevedra o traballo que está facendo tanto de posta en marcha deste calendario. como de visibilización do deporte, de dinamización deste deporte, porque son eles os que están facendo que cada día máis personas pois animen a practicalo e que vaya crecendo, non? Este crecemento de equipos é, sin duda, pola labor que se está facendo dende a asociación, o cual quero agradecer dende aquí. E por a miña parte, nada máis. Algún representante, por favor, que explique un pouco isto. Señor secretario, que es el más técnico de esto. Ah. Esto, bueno. Bueno, Sí. Bueno, buenos días a todos. Agradecer la realización de este acto porque, como bien decía Pino, el responsable del Ayuntamiento en deportes, pues a nosotros nos ayuda que el Ayuntamiento esté detrás, que nos apoye, que nos facilite la consecución de nuevos campos y nos favorece también para poner en marcha el campeonato, que cada vez, como también explicaba Tino, pues va ganando adeptos. Es un orgullo para nosotros que empezara la petanca en Pontevedra prácticamente con tres equipos y la progresión ha sido estratosférica, ¿no? Este año, con respecto a la última liga jugada, aumentan tres equipos, que concretamente es el equipo del Club Petanca Reales, la Sociedad Cultural y Deportiva de Marcón y la Cultural de Petanca de O Burgo. Son los tres equipos nuevos que entran en competición, a los cuales le damos la bienvenida. No solo aumentaron los equipos, sino que algunos equipos que estaban, digamos, un poquito mermados en cuanto a efectivos para jugar, pues han completado plantilla, con lo cual también ha aumentado el número de jugadores que practican petanca. Tenemos en marcha cuestiones para que esto siga incrementándose y el apoyo del Concello para la creación de nuevos campos efectivamente nos va a posibilitar que se creen nuevos equipos. Nosotros animamos a todos los ciudadanos de Pontevedra a que sigan un poquito la evolución de la petanca en Pontevedra y que se vayan sumando a practicar y a competir, porque, como decía Tino, esto, aparte de la labor deportiva, tiene una labor pedagógica muy, muy importante. Cada vez nos conocemos más personas, cada vez interactuamos más unos con otros, y no es solo ir a jugar la petanca y hacer la actividad física, sino después pues se pueden tomar la cerveza juntos y compartir vivencias. Es una labor también que consideramos de vital importancia, máximo teniendo en cuenta de dónde venimos. Después de un año y pico de pandemia en el que hemos estado encerrados, pues esto nos va a ayudar también a superar esta etapa tan negativa que hemos pasado. Por lo demás, comentar que el campeonato empieza este sábado, día 9, y que remata el 4 de junio. Los partidos fundamentalmente se van a jugar todos en sábado, el calendario se lo establece, con la salvedad de que dos equipos pueden ponerse de acuerdo, si no se puede celebrar en sábado, que puedan jugar por la semana, estando los dos equipos de acuerdo. Y bueno, por nuestra parte, nada más. Ya se comentó también por parte del concejal los trofeos nuevos que va a haber. Animar a que el campeonato se desarrolle con toda la concordia, igual que se celebró el último año, y que esto cada vez tenga más visibilidad. Muy ben. Hai máis preguntas? Todo listo.